Fun ao gimnasio e tiven unha revelación ali, facendo exercicio, do tema de Spinoza, que describe a saudade. E daquela, agora cheguei, duchei e me dixo, espera, deixame pensar. E cadroume, volvín aquí coller Filosofía da Saudade de Ramón Piñeiro e busquei unha cousa aí en concreto. Piñeiro di algo así, como que a saudade é o sentimento de soidade túa, individual, do ser, e fala desa soidade ontolóxica, non é a soidade, ele fala dos tipos de soidade, non é a soidade do amor ou da terra, senón unha soidade ontolóxica, que me conecta tamén con Spinoza. Spinoza diría algo así, como as paixóns pasivas, a túa guía da razón levaríate a transformalas en paixóns activas. As paixóns pasivas serían a tristeza, o noxo, o medo, todo isto. Ti, desde esa alegría, desde esa potencia vital, transformarías isto en paixóns activas. Que serían a alegría, o coñecemento, a propia creación. A creación. Piñeiro fala, por exemplo, da lírica. A nosa maneira de crear ten que ver ca saudade. É a nosa expresión da filosofía, é dicir, do coñecemento de nós mesmos. É que me cadra mallao. E agora busquei unha cousa aquí en Ramón Piñeiro que me parece espectacular, porque me acorda cada vez que Rosalía falou de liberdade, transformar esas paixóns pasivas en paixóns activas sería o camiño da liberdade. Logo, Rosalía, na súa propia creación, ela tamén estaba todo o tempo, según eu todo, random de pacotilla, exaltando o seu propio camiño cara á liberdade. E a liberdade, ao final, é unha forma de vivir. É tamén algo ontolóxico, logo ten todo o sentido. A saudade é algo ontolóxico. E a vivencia desde a saudade lévate a exercer todo iso para ser libre. Estar transformando paixóns pasivas en paixóns activas. É moi espectacular o que escribe aquí Ramón Piñeiro. Di, a actividade cognoscitiva e máis abolitiva son actividades que realizan esta trascendencia incesantemente. Incesantemente. O que dixo eu, a liberdade non se acaba. É algo que ti estás todo o tempo exercendo, transformando, logo, se conectamos con Spinoza, paixóns pasivas en paixóns activas. Mais toda trascendencia supón, ademais do ser singular de que parte, un termo de referencia, un obxecto trascendente ao trascender mesmo. Spinoza, a túa alegría, a túa potencia vital, tamén depende de algo externo. Por exemplo, outra persoa. É esa especie de movimento circular. Cando eu me sei causa da alegría do outro, isto tamén provoca alegría en min. Pero as paixóns pasivas, por exemplo, o odio, en Spinoza, tamén é unha tristeza que ti lle atribúes a algo externo, a un obxecto ou a outra persoa. É dicir, aí van mallaos o Ramón Piñeiro e Spinoza. E aquela di Ramón Piñeiro, isto sí que é moi galego, se na actividade do trascender se produce a ausencia deste termo ao que
o trascender se dirixe daquela o ser singular que procura a trascendencia, é dicir, ti, a persoa, o home, di el, sentirá vivamente a súa soidade, que se lle fará presente en contraste co valeiro de toda trascendencia que non acada o seu termo. Os vínculos, filosofía dos afectos. É isto que eu viña falando. É o desamor. Rompemos o romanticismo. Se eu teño que trascender unha historia de amor, preciso, aquí entra a responsabilidade afectiva, preciso ese xente externo, que neste caso, o Micho, era outra persoa. A responsabilidade afectiva, según eu, tamén sería saudosa. Se temos que romper unha relación amorosa, cada persoa ten que trascender esa historia. Ten que trascender a outra persoa. Sentir a súa soidade en relación ca outra persoa. Pero se esta persoa che falta, aquí quería meter eu do ghosting que falamos tantas veces aquí, e ti enfrontas esa soidade ontolóxica e para transformar a paixón pasiva, por exemplo, un carraxe porque a persoa non mo explicou, tristeza pola perda e todo máis, en unha paixón activa, e quedas aí, sabes, na neurociencia diría que o teu cerebro queda aí como o isto cando se che carga unha cousa non dá cargado, algo así. E iso tamén ten que ver ca saudade ontolóxica. E Rosalía, que non sei por que se romantiza, porque eu creo que a tipa era unha pasada. Ten un poema, ten un par de poemas que para min son bravos como eles sós. Por exemplo, cava lixeiro cava, xigante pensamento, cava un fondo burato onde a memoria do pasado enterremos. Cava lixeiro. E por lousa daráslle o negro olvido e a nada lle darás por cemiterio. É brutal. Ten outro poema, que tamén é brutal. Algúns din miña terra, din outros meu cariño, e este miñas lembranzas e aquel os meus amigos. Todos suspiran, todos, por algún ben perdido. Eu só non digo nada, eu só nunca suspiro, que o meu corpo da terra e o meu cansado espírito, aonde quer que eu vaia, van comigo. É tal como o outro poema, non? Por lousa daráslle o negro olvido e a nada lle darás por cemiterio. E aquí, esa idea de trascender que di Ramón Piñeiro, é tamén esa bravura que ela di, eu non me laio de nada do pasado. E iso é a saudade, que conecta tamén con esa idea de na miña alma soa vin a noite que nunca se acaba. Mas tras dela sempre chegaba a aurora, sí? E é esa, para min, esa idea spinoziana de transformar as paixóns pasivas en paixóns activas. Trascender. Saudade. Sí. Cádrame todo. E paréceme bravo. Porque a saudade, é saudade, pero a que min a saudade paréceme bravo. Sí. Por lousa pos o olvido. Di ela. E nada lle das por cemiterio. E di no outro poema, onde quer que eu vaia, o meu espírito vai comigo. Non
esa saudade ontolóxica é brava. Pon a lousa do olvido, sigue adiante, pero esa lousa do olvido é a trascendencia, trascende todo, e xa está, queda aí. Transforma as paixóns pasivas en paixóns activas. É unha maravilla. Bueno, se alguén que non sexa random de pacotilla colle un día isto, eu creo de verdad que tedes aí, estudantes de filosofía, un traballo de fin de grao, cousas bonitas ás que darlle unha volta.